Organizada pola Asociación Arousaneo, a cita deste domingo pechaba as Revolution Trail Series, despois das probas da Cidade, San Isidro, Portosín e Portos Apóstoli. O vencedor na categoría masculina, Esteban Toucedo, completaba os 42 km cun tempo de 4 horas, 31 minutos e 21 segundos. Por detrás dele, en segunda posición, entrou Carlos Lorenzo e en terceiro lugar, José María Fernández. Pola súa banda, a gañadora feminina, Pati Martínez, entraba na liña de meta cun tempo de 6 horas, 25 minutos e 9 segundos. Por detrás dela, en segunda e terceira posición, respectivamente, chegaban Mayuca Cortón e Paula Fernández. Na outra das modalidades en competición, sobre unha distancia de 21 km, os vencedores foron Óscar Pérez, en homes, e Beatriz Barroso, en mulleres. Dende a organización destacaron a dureza da proba, percorrendo lugares e entornos emblemáticos do Barbanza, como poden ser o Monte de San Alberto, a Fervenza de San Amedio, o río Barbanza, a Curota ou Moldes. A dureza do percorrido sumouse tamén a abafante xornada de calor vivida, polo que os participantes non dubidaron en aproveitar calquera fonte ou regato polo que discorría o trail para refrescarse e tamén coller folgos. Aínda así, non se produciu ningún incidente de consideración.